estamos facendo este acto en Ferrol. E permítanme que dedique unhas verbas a falar do que significa Ferrol no socialismo nacional e no socialismo galego. Ademais de Pablo Iglesias, en Ferrol xurde no ano 1881 a primeira agrupación socialista de Galicia. En Ferrol xurde por aquelas fechas tamén a primeira edición dunha publicación socialista, El Obrero, que foi o primeiro semanario do socialismo galego. E tamén é moi importante, en Ferrol acada a súa acta por primeira vez en Galicia o primeiro concelleiro socialista de Galicia, Francisco Fernández García. Un home que foi un mestre que, liderando un grupo de militantes, promove e defende o socialismo aquí en Ferrol. No recente congreso que acabamos de ter, comprometinme a crear desde o Partido Socialista de Galicia unha escola de dirixentes locais galegos para crear unha base de que o socialismo galego teña política formativa e generemos os líderes do futuro. Permitidme que anuncie que esta escola de formación política socialista propondrei que leve o nome do primeiro concelleiro socialista, o concelleiro ferrolán, Francisco Fernández García, en unha homenaxe a eses miles, eses centos de concelleiros galegos que ao longo de tantos anos estuveron defendendo, espallados por todo o noso territorio, as ideas e as esencias do Partido Socialista. Estamos asistindo estes días a unha campaña mediática donde o novo goberno galego está poñendo encima da mesa medidas de austeridade que son absolutamente de cosmética política. Non hai unha sola medida, nin un solo acordo que vaya ao cerne da cuestión. Non hai unha sola medida que haya generado ilusión, esperanza nos homes e mulleres deste país que pasan día a día a engrosar as filas do paro. Non vale con sentirnos socialistas, non vale con defender as nosas ideas. Temos que conseguir levar estas ideas a todas as estruturas sociales deste país. Donde haya unha asociación de veciños, cultural, deportiva, de mulleres, de homes, de xóvenes, ten que haber un compañeiro e unha compañeira que poña encima da mesa, que defenda o noso ideario. Quero, en este momento, dicir que os socialistas sempre nos moveron as ideas e nos non os intereses. A nosa forza reside neso. Por iso, este partido que está creado segue a ter a mesma vixencia que cando empezamos. Tempos duros. Quero rematar dicindo que veñen tempos donde teremos unha gran dificultad mediática, pero quero dicir que 130 anos despois seguimos no mesmo sitio, ca mesmas ideas e, sobre todo, ca mesma ilusión e ca mesmas ganas. Galicia, a Galicia que sempre soñamos, só ten unha alternativa política para facer o cambio. A alternativa política son os homes e mulleres que encabezan este proxecto e que militan na nosa organización de abaixo arriba. Vamos a cambiar este país. Tuvemos un revés electoral, pero os socialistas somos así. Non doblamos a rodilla. Sabemos ganar e sabemos perder. Compañeiros e compañeiras, a mellor homenaxe dos 130 anos é o noso traballo. A mellor homenaxe a Pablo Iglesias e a aqueles homes e mulleres que diron a súa vida loitando por nosos ideais é o noso traballo. A mellor compromiso que temos é transmitirlle a cada esquina deste país que seguimos vivos. En esta gran crisis mundial, nesta gran crisis española, en esta gran crisis social, eu só propoño unha receta. Contra a crisis, máis socialismo. Contra a crisis, máis políticas sociales. Contra a crisis, renovar a loita contra os modelos neoliberales. E non deixarnos caer no seguidismo de visións cortoplacistas que plantexan medidas cosméticas. Se algunha vez a sociedade necesitou os socialistas, é en este momento. 4 anos é moito tempo, pero comparado con 130 anos é pouco tempo. E se fomos capaces
de aguantar a bandeira, e nos diron o testigo tantos homes e mulleres socialistas, como non vamos a ser nós capaces de aguantar a bandeira, coller os remos e remar por este país en estes 4 anos. É o que se espera de nós, e é, compañeros e compañeiras, a gran homenaxe destes 130 anos de historia, de maravillosa historia socialista que vimos a refrendar na cuna do socialismo galego, en Ferrol,